Nós somos tres socios e somos os tres, somos de aquí do Morrazo, de Moaña, neste caso é a compañeira, e ele de Cangas, do Ío. Dedicábamos á horta, así, bueno, ecolóxica, sen sello, pero tirando, no? Sen fertilizantes, sen nada, tradicional. Tiñamos unhas cabras nunha finca que tiñamos, fora unhas cabras que lle morrera a cría, e aquí o amigo deuselle por aproveitar o leite, e dixo, vamos a facer un queso, ella, tal, na casa, nunha pota, e ali empezou así o invento, e deulle a probar así a algún veciño e tal, gustou moito, e nada, foi en plan de vamos a investigar un pouco isto, a ver de que vai o tema, no? Pasaron 1000 películas, no? En plan de que se facemos aquí, que se facemos alá, que se compramos tal finca, que como facemos, tal. Estaba estas instalacións á venta, que, bueno, que eran unhas ruínas, siguen medio sendo, aínda que vamos pouco a pouco arreglando, pero, bueno, polo general, en plan, ben, vamos tirando. Lógicamente temos un número de cabezas que queremos traballar, igual que un volumen de leite que queremos manejar, máis ou menos estamos cerca dese objetivo, relativamente cerca, xa estuvemos máis lesos. Non empezamos con ninguna experiencia, empezamos de cero en esto, todos, y claro, pues, hacerse a uno mismo poco a poco y aún a día de hoy es que es como aprendes cada día. Vas tropezando e aprendendo, como todo na vida.